O ser humano, xa antes de nacer, ten plenamente desenvolvida a súa capacidade auditiva, polo que os nenos e nenas son extremadamente sensibles aos sonidos. No caso das crianzas, a protección auditiva é fundamental, dado que teñen unha capacidade auditiva moito máis sensible que a dos adultos. Por isto, calquera exposición a ruidos maiores de 85 decibelios provocaría un daño de forma permanente na súa audición. Entón, sería fundamental que cando están en concertos con estos niveles de intensidade usaran protección auditiva con cascos, moi importante. E despois tamén hai outras medidas que se poden realizar, como facer descansos desta exposición ao ruído durante uns minutos para despois volver ao concerto. Ou tamén ter en conta que hai que estar situados lonxe dos altofalantes. O sucedido durante unha actuación de Maluma na que o cantante chamaballe a atención a unha nai por asistir co seu bebé pequeno ao concerto, lembra a importancia de evitar danos que poden ser irreversibles. Se queremos que os nosos nenos disfruten toda a vida da música, é moi importante protexelos desde que son pequenos.